Hoxe, na corte do director, vamos a falar dos MENA e por que son un problema ou non. Spoiler, depende. MENA foi un termo creado no ano 97 pola Unión Europea para definir a todo aquel menor de 18 anos que, sendo de países terceiros, entrase na Unión Europea sen estar acompañado dun adulto que sexa responsable del por lei ou por hábito e mentres non este a cargo do mesmo, ou que cruzasen as fronteiras acompañados deste e agora se atopen solos. Mira que cabezón. Debe ser listo como un gallo. Do informe do Valedor do Pobo, menores vulnerables, desprotección e responsabilidade penal, os motivos por que os rapaces crucen as fronteiras teñen que ver con pobreza, catástrofes naturais, desestructuración familiar, desprotección institucional, conflitos armados e violación de dereitos fundamentais. Cando se localiza un MENA, o primeiro que se fai é dictar a garda provisional para logo realizar a identificación do menor, a comprobación da idade e, se dá o caso, a regrupación familiar co repatriación do menor. Tariq Nakir, 13 años. Amer Kirsa, 17. ¿Seguro que son 17, chicos? Cumplidos el mes pasado. No, si os sirve de consuelo, le hicieron la prueba radiológica. ¿Y al juez cuándo le van a hacer la prueba de la vista? En caso de non ser posible esta repatriación, a Administración asume a tutela definitiva do rapaz e debería realizar algún tipo de intervención socioeducativa para a súa integración social. A comprobación da idade é todo un tema porque realizan a médicos forenses e, de non ser posible determinar a idade do rapaz, decláraselle menor de idade porque a nosa legislación é protectora perante o menor. O sea, ante a dúbida, menor sempre. A nivel de intervención educativa existen diferencias entre intervir con rapaces de territorio e intervir con menas. Un dos elementos centrais é a cuestión idiomática. Moitos rapaces cruzan sen ter unha formación en castelán o suficientemente desarrollada como para ter conversacións fluidas. A barreira lingüística provoca desentendidos e problemas comunicativos que poden ser violentos nalgún caso. Pero como se me vou eu a un país de fala non española, portuguesa, galega, nun dos meus traballos tive unha rapaza que só sabía decir sí, claro. Bueno, eso era moi confuso. Para este tipo de rapaces é necesaria a colaboración con entidades sociocomunitarias que fagan traballo de escolarización básica para persoas que non teñen o dominio básico do castelán. Nalgúns casos, aínda que houbese unha escolarización básica no país de orixe, non se fixo en castelán e, polo tanto, están desubicados. Outro dos problemas co que nos atopamos día si día tamén é enfrontarnos ao papeleo. Tanto os problemas burocráticos do Estado español como os problemas burocráticos dos posibles estados de orixe. Algúnas compañeiras teñense queixado tamén de episodios de machismo debido ao choque cultural e a dificultade para entender a existencia de postos de poder exercidos por mulleres. Pero se vos digo que o problema real que existe con estes rapaces e rapazas é un problema político. Estamos contra la inmigración ilegal y creo que es lícito decir que hay que rechazar la inmigración ilegal. Solo estáis en contra de la inmigración ilegal. Claro. ¿Cómo solucionarías el tema, por ejemplo, de la bahía de Melilla? Protegiéndola con mucha más claridad, para que no se salte y nadie se haga daño, si es necesario crear muros más grandes.
Eso en primer lugar. En segundo lugar, enviando al ejército, que para eso lo tenemos. Os impostos estão altos por causa dos imigrantes ilegais. Exatamente, imigrantes ilegais. Precisamos nos livrar deles. É verdade. Inimigrantes, eu sabia que eram eles mesmo. Quando eram ursos, eu sabia. Afinal de contas, por que alguém não pensa nas criancinhas? Político entendido como xestión de recursos e xestión tanto económica como administrativa. Un dos problemas que me topei traballando con este sector é a guetificación dos rapaces, é dicir, que moitos deles acababan hacinados en centros de menores que eran solo de chavales de orixe mena. Cando en teoría iso non se pode facer, pero se xustifica por razóns organizativas. Esta guetificación produce unha falta de proxecto vital a medio e longo prazo. Os rapaces e rapazas ven que as expectativas que tiñan de vir ao Estado español non se cubren coa realidade que se atopan. Ao non existir unha planificación de futuro, moitos rapaces ao cumprir os 18 anos atópanse coas maletas na porta do centro e sen un recurso ao que acudir. Entón son persoas que están na rúa. Entón poden vivir na rúa ou ocupar un edificio e ser ocupas. Algún deles, como método de obter algún tipo de ingreso, ten que recurrir a darlle o tirón a turistas. Tamén se dá en moitos casos un problema continuado que é o consumo de sustancias, neste caso pegamentos e disolvente, que son baratos, fáciles de conseguir, enganchan e a medio e curto prazo traen problemas de saúde mental. Menores que se llevan constantemente un plástico a la boca impregnado en pegamento. Lo habíamos visto otras veces en el centro de Barcelona, pero nunca hasta ahora habíamos encontrado a un niño tan pequeño como el que están viendo. Un niño de tan solo 8 años, completamente drogado a las 10 de la mañana en lugar de estar en clase. Porque hai que recordar que son chavales adolescentes ou post-adolescentes e que las drogas afectan ao desenvolvemento. Dios, que pouco científico me acaba de quedar esa frase. Outro elemento ao que se lles asocia a estos menas é o feito de que poden ser grupos violentos que se dedican a crímenes e similares, pero teño que dicir que se son persoas que se criaron en contextos de marginalidade e resolveron os seus problemas en contextos de marginalidade, continuarán a comportarse desa maneira se non se lles dá unha alternativa. Nun dos centros nos que traballei houbo violencia por roubar un yogur. Sí, un yogur. Son, polo tanto, os menas un problema social actual? Sí, pero son un problema social actual porque é unha situación política diseñada e que estoupou despois de ser mal xestionada. Estamos en 2021. Se o termo foi creado en 1997 e tivemos casos a partir de aí, creo que houbo suficiente tempo como para buscar solucións políticas e sociais que pasen pola integración destos rapaces. Se non se fixo é por mero interese de ter un chivo expiatorio do que ir falando nunha crise económica e social actual. Vamos, unha cabeza de turco. Y ha empezado a venir gente, mala gente. Sí, sí. Yo el otro día vi a tres robando a una parejita de 50 años o así. Pues, un tirón de cartera. Ya te digo, no sé si es mi caso en concreto, pero en mi pueblo está pasado. No sé si también ha pasado en Barcelona, en Madrid, pero esta es mi sensación. Hay un problema, es que hay un problema que, por una parte de inmigración que es evidente y que se tiene que empezar a
de esto. Yo creo que se tiene que empezar a regular ciertas cosas, ¿no? Porque la mayoría de gente son menores que no tienen ningún tipo de consecuencias. Y así cualquiera. Yo también a lo mejor sería lo peor, ¿eh? Si eso no es un tema racial, es un tema de inmigración que es diferente. Porque a lo mejor los españoles, si fuéramos un país pobre, nos fuéramos a donde fuera, un poco desesperados, sin cultura, sin educación, pues sería eso, sería la fiesta. Se invertise en centros, se invertise en proxectos sociais, se invertise en relacións internacionais cos países de orixe e se procurase unha integración real dos rapaces non guetificándos, podríamos estar ante outra situación social. Se durante máis de 20 anos a política social que se deu foi darlles teito e comida e algún tipo de programación socioeducativa, pero que non era suficiente, o problema estoupa. Os MENA son rapaces, hai que atendelos como rapaces, darlles recursos, procurarlles un futuro e tratalos ben. Básicamente tratalos como o resto de rapaces. Ui, Paco, que ben te explicas. Que, por certo, chegar ao Estado español tampouco é nada fácil. Os MENA non son un problema de hoxe. Son rapaces desplazados por diferentes situacións sociofamiliares ou conflitos dos propios países e que deben ser atendidos e deben ser coidados. Buscarlles unha saída ás súas vidas e non usalos como unha arma política. Yo no puedo ir a vivirme a Musulmania y querer adoptar la cultura de España, pues tengo que acatar la cultura de Musulmania. Entonces, si un musulmanio viene aquí a vivir aquí a mi país... ¿Dónde está Musulmania? Musulmania está, pues, si tú miras el mapa mundi, Arabia Saudita, ¿lo ubicas? Arabia Saudita, por ahí donde el Mar Negro,